O persoal do Hospital Privado Vigués Povís continúa coa axenda movilizadora previa á folga convocada para o vindeiro 19 de agosto. Os protestos tiveron lugar desta volta nas playas de Vigo, nunha acción que denominaron Abrazo a Samil. Alí, entre as miradas curiosas das e dos bañistas e numerosos aplausos cómplices, un nutrido grupo de empregadas do hospital paseou polo litoral portando cartaces alusivos á súa loita e cánticos reivindicativos. Bueno, na acción de hoxe consiste en explicarle á ciudadanía que estamos en un conflito no Hospital Povisa por todo o que leva acontecendo desde fai moito tempo. Nosa posición é que esta nosa movilización chegue o maior número posible de xente. A convocatoria de folga chega despois de racharen as negociacións para o novo convenio entre os sindicatos e a patronal do centro, que pretendía impor grandes regresións salariais e en dereitos consolidados. Por mor da reforma laboral, e unha vez expirado o acordo, a dirección impuxo unilateralmente o convenio provincial, que supón entre o 40 e o 52% de mermas salariais. O comité denunciou, tamén, a tentativa por parte da dirección do centro de boicotar a folga, o rachar os servizos mínimos pactados. Que poñen servizos mínimos a gran maioría dos traballadores fixos e fora dos servizos mínimos ao personal contratado. E por outro lado, están poñendo en servizos mínimos sempre a maior parte, ou sea, sempre, casi sempre a mesma xente, non son rotatorios. Por último, advirten do nulo interese tanto dos Sergas como da Consellería de Sanidade por tentar por solución a un conflito que está a supor graves inconvenientes para os milleiros de persoas asignadas ao centro, como corroboran as 8.000 sinaturas que entregaron ao Valedor do Pobo a semana pasada.